Boas tardes a todos. É o que me queda falar do Percebe, porque do resto prácticamente díxose todo e mellor non se podía dicir. Eu recordo que cando falaban do barco era un barco máis dos que víamos que había e non esperábamos que fora o que fui ao principio. Despois, claro, estabas en Touriñán e vías o barco. Acórdome cando viñeran Xavi Xavi da Ciga Beiras, foron os primeiros a aparecer no santuario, xuntámonos ali os percebeiros, estaban eles, estábamos falando e digo, se ven, pero non é tanto como parece ao principio, e non era nada, era o día 16. Pero claro, foi de noite cando chegou todo, e ao levantarse pola mañán, abrir a ventana, entrounos xa, aquelo non era un cheiro que xa nos deixou sin ánimos, sin nada. Fomos a mirar, fomos a un lado, fomos a outro, nada. Reunións na lonja, non chegábamos a nada. Non se podía sacar o chapapote porque non había onde metelo. Non se podía facer nada. Volvemos outra vez a reunións, non se sabía nada. Hai que esperar, serranos a costa, desde Fisterra hasta Coruña. Dixo, bueno, nós agora, a ver que facemos, porque xa está perdida. As Navidades, prácticamente a medio ano nós. Depois, viñeron-nos dicindo que non íbamos pasar sin turrón. Pero claro, noso turrón non fai falta que nos lo dean, nin que nos lo ofrezcan. Nos turrón non era o que queríamos. Nos víamos o que se estaba metendo encima, porque cando todo estaba limpio, o chapapote, estaba nas sillas dos bares, estaba nos supermercados, estaba nos colegios, estaba dentro das casas xa. Estaba o chapapote en todos os lados, porque a donde foras mirar, o coche estaba manchado, os asientos do coche estaban manchados, manchábamos todo. E di, aquí non te sentes, que hai, pero vamos a ver, hai chapapote ou non hai chapapote? Así que fomos, e despois xa decidimos saltar a limpiar. Venos unha muller que ten agora 87 anos, Pepita, non lle deixamos limpiar, porque notabas que colocaba un pouco aquelo, tiña un cheiro fuerte, que se notaba moito, sobre todo estando agachado na playa. Fuinos facer café, fuinos todo, e despois dixemos, mira, isto, puxamos un plástico no suelo, tiramos ali o chapapote, pero nadie o iba a buscar. Fomos ao ayuntamiento, falamos co alcalde, e dije, mira, tuvemos que tirar ca roupa de aguas, que non temos roupa de aguas. Tens aquí unhas fundas blancas que son baratas, compranos estas fundas. Foi Toñico a máis eu. Toñico dixo ao alcalde, mira, a ver se hai fundas, a ver se podemos comprala, que non hai presupuesto. Dixo, bueno, ti compras fundas, se non mañán, os barreños que collamos, vámonos ter aquí na porta do ayuntamiento. Marchamos, chegaron as fundas, chegaron as palas, despois xa chegaron voluntarios, despois xa se foi organizando todo, e despois xa pasou todo o que contou Luísa, máis as compañeiras. Cañete saliu da lonja cuberto polos guardaespaldas a jorrazos. O outro foi todo así. Despois xa era non solo nunca máis. Despois xa os da Burla Negra, moita xente. Despois xa fui. Despois xa era imposible frenar aquelo. Xa veña na televisión alemana, unha gaviota que encontramos xa os primeiros días, todo. Despois era imposible de tapar, e cando era imposible xa foi cando se empezou a normalizar todo. Bueno, agora xa todo o mundo sabe, agora vamos facer algo. E foi como pasou. Os 4 meses os barcos estaban traballando, os barcos que non pararon, non tendes máis que falar cos mariñeiros para ver o que facían, para que o peixe chegara ao mercado. E nós estuvemos 11 meses sin traballar. Empezamos en agosto do seguinte ano, e tiñamos medo de que non houbera Percebe e tal, pero o que quere dicir o Percebe, as pedras, cos temporales que hubo, ca chuvia, co que fora, as pedras de fora, non quedaron nada manchadas. Nos despois seguimos traballando, e vemos que, claro, nunca se fan as cousas ben, o produto Percebe vai a menos, seguimos tendo demanda, e intentamos, xa que non é cas cofradías, o Percebe está casi, como quen di, pasan
non esperan nada de nós, téñenos como quen di, estades aí para fijar población. Traballades, vivides aí, tendes estas normas. Se queres, se non, búscate a vida. E intentamos eso. Fixamos asociacións de profesionales, fundamos unha marca, registramos a nosa marca, puxémola no mercado e queremos promocionar a nosa marca, promocionar Muxía e que vexan que estes actos pasaron 20 anos, hai que seguir recordando, e os chavales que a mí outro día, cando vin un programa, non sabían que era o Prestige, non sabía nada deso, dixen, bueno, pois isto algo mal estamos facendo, porque isto, se os chavales que teñen agora o que chama a generación Prestige non saben que pasou, algo mal se está facendo aínda. Así que estes actos hai que seguir facéndose, recordando o que foi de verdad. E nada máis.